Continuamos entonces as nosas experiencias. Temos con nos agora José Manuel Romero Rodríguez, que é enxeñeiro técnico agrícola especializado en explotacións agropecuarias. Ven representando o Concello de Allariz, co que nós traballamos algo, nos dous últimos anos, no período de grupo facendo o primeiro que hai que facer casi sempre cando se quere traballar calquera destes novos elementos, calquera fruto do bosque, estamos a saber o que hai. Entón, Allariz era un territorio moi mal coñecido desde o punto de vista micológico, non había inventarios, e agora temos a sorte de ter con nós un alaricense que, evidentemente, como tirou por a súa terra, e entón empezou a fazer un traballo integrado alá. Foi unha sorpresa esperada, pero, bueno, digamos que foi moi productivo e por iso empezou a nosa relación con eles. A familia miña xa estaba con Allariz, e quase non había problema, pero en calquera caso sí que temos con nós. É unha persona que traballou en incendios forestales, traballou como aproveitamento de recursos forestais e agrarios, por tanto, o tema sabe moito dele. E é membro de diversas asociacións e cooperativas gandeiras, por tanto, a súa experiencia vai agora a enseñar un pouco deso que tanto ele sabe, para ver se nos tamén podemos ofrecer un pouco máis. Moitas gracias, José. Moitas gracias, Marisa. Bo día a todas e a todas. Moitas gracias á organización por convidar ao Concello de Allariz e a min o seu nome, que traballo na área de medio ambiente, e intentarei que con esta intervención pois poda quedar máis ou menos claro como funcionamos ali no Concello e como, durante os últimos anos, Allariz é baixo o meu punto de vista, un exemplo de desenvolvemento de proxectos de maneira sostible. Posso cargar o que pase. Bueno, continúo. A intención desta comunicación é de que forma pois, a Reserva da Biosfera, o Concello e o GDR, que actúa no territorio, contribúen ao mantemento e aproveitamento dos recursos forestais dunha maneira perdurable. A intervención ten dúas partes. Unha parte que sería o marco e despois a outra parte que sería 3 casos concretos que, baixo o meu punto de vista, se asustan a parte ou case todas as claves que comentou antes da miña súa intervención. Entón, eu gústame ser bastante concreto e, bueno, a ver que tal vai. Como sabedes, bastantes de vos, a Reserva da Biosfera Área de Allariz está máis ou menos na mitad da provincia de Ourense. Abarca 4 concellos, Allariz, A Bola, Raiz de Veiga e Vilar de Santos. E, bueno, ten unha paisaxe tradicional, aínda característica. Apenas hai eucaliptos, salvo algunha planta puntual. Hai algunha pequena plantación de piñeiros nalgúna das comunidades de montes e a maior parte da vegetación pois carballeiras, castiñeiros, monte baixo, prados, lameiros. Conserva bastante o que era a vegetación tradicional galega, que noutras zonas, como na provincia de Pontevedra e da Coruña, se perdeu bastante. O sea que ainda hai un recurso natural potente para desenvolver proxectos no medio. A superficie da reserva son 21.842 hectáreas e, como vedes, Allariz é o concello que máis habitantes ten máis que os outros 3 xuntos, e desde os seus inicios, que foron no ano 2005, que foi cando a UNESCO aprobou a proposta da área de Allariz como Reserva da Biosfera, foi o motor da reserva e foi o concello que fixo propostas
en colaboración con outro concello, cos outros concellos, pero, bueno, de feito o xestor da Reserva da Biosfera é Bernardo Varela, que é o concelleiro de Medio Ambiente de Allariz, e, bueno, pois, nestes 14 anos de traballo da Reserva da Biosfera, pois, moitas das iniciativas saliron do Concello de Allariz. Eu tamén me vou a centrar bastante no Concello de Allariz, que é o que máis coñezo e que é no que traballo, e inda que hai experiencias de éxito no tema forestal e no tema agrogandeiro, as que máis coñezo e as que máis relación teño son as de Allariz e son as que me vou a centrar. Como os comentaba antes, o marco área de Allariz ten por unha parte tres actores marco, que serían a Reserva da Biosfera, o GDR e o Concello, que actúan no sistema forestal, familias, entidades do rural, asociacións, etc. Hai unha implicación moi potente a nivel social e a nivel das diferentes áreas do Concello que traballan en conxunto para que dentro dese marco se desenvolvan proxectos, se desenvolveran nos últimos 20-30 anos e se sigan desenvolvendo. Allariz, da provincia de Ourense, é un dos poucos concellos que incrementa a poboación, é un concello moi turístico e é un concello que nos intentamos traballar para que sea un lugar económico anticrisis e para que exista unha economía circular que explicarei un pouco máis en detalle nas seguintes diapositivas. Aí vedes o lema da Reserva da Biosfera, vedes tamén o Muiño das Escadas e o río Arnoia, que é o río que circula polo Concello de Allariz e no seu entorno onde se desenvolven moitos dos proxectos de interese económico e multifuncional de Allariz. O lema lugares privilexiados por home e natureza, e ese lema é o que se intenta ter en conta a hora de fomentar, de promover, de colaborar, de axudar a que diferentes proxectos vayan adiante. Entón é algo que como filosofía base e como marco axuda moito a ese meu punto de vista, a que a xente teña claro que cando ven a Allariz e nos pregunta ou nos dice, pois eu quero desenvolver un proxecto de horta ecolóxica, eu quero comercializar mel, eu quero comprar unha casa nesta aldea e ver se me axudades a que os veciños me cedan as terras para montar aí unha explotación de ovellas ou de cabras. Nos intentamos asesorarlo, intentamos colaborar con él a medida do posible, pero tamén lle pedimos que respete o territorio, respete o medio ambiente e, a poder ser o proxecto que desenvolva, teña estes valores engadidos. Actualmente o GDR chamase Limia Arnoia. Cando empezou o GDR, alá por o bipartito, anos atrás, o GDR englobaba os concellos da Reserva da Biosfera. Chamábase Avinza e era un GDR máis próximo, máis do meu punto de vista, e máis manexable. Agora, abarca 10 concellos, xa a sede pasou de estar en Allariz a estar na Limia, e, a filosofía coas que se crearon os GDRs, eu creo que tiña máis que ver con aqueles GDRs iniciales pequenos, moi cercanos ao territorio, e menos como foron evolucionando políticamente nos últimos anos. Básicamente, o GDR o que fixo nestes anos, a maiores das subvencións e de empresas que optaron as subvencións, foi facer moitos cursos de formación. Cursos para produtores para producir mel, para agricultura ecolóxica, para gandería ecolóxica, para transformación de produtos. Hai en Vilar de Santos un centro de transformación agraria, onde, aí se fan mermeladas e dentro desta filosofía que falábamos antes, de dinamización do sector agrogandeiro e forestal, mellora medioambiental no entorno rural e ver como se podía diversificar a economía das persoas, das familias que se asentaran no medio rural. Agora vou comentar o que falaba antes de economía circular.
O labor do Concello é unha labor de facilitación, facilitador. O sea, durante estes anos e actualmente, pues, veñen persoas, veñen familias, veñen, sobre todo a área de medio ambiente, que é a área máis grande, que é a que traballou e que abarca casi todo, desde o Festival Internacional de Sardins hasta a recollida de materia orgánica e dos residuos, hasta a xestión a colaboración e xestión de algúns comunales que non teñen xunta de montes constituída, entón, abarca moito traballo e moitas accións. Entonces, a persoa ou familia, pois, que quera desenvolver un proxecto, pois, en contacto con nós, e nós o que facemos é asesorarlo tamén, ver que contexto hai para que o proxecto poda ser máis fácil de desenvolver. Entón, si, por exemplo, é un produtor de mel ou de castañas e sabe que vai poder vender gratuitamente o seu produto no mercado da Reserva da Biosfera sen coste ningún e que todos os sábados ese espacio está gratuitamente cedido para él, pois é unha vantaxa respecto a outros sitios. Entón, aí no mercado da Reserva da Biosfera, todos os sábados, pois hai, neste momento hai un produtor tamén de carne de boi, pero bueno, normal é que haxa produtores de embutidos, produtores de mel, produtores de horta ecolóxica, produtor de queixo, por exemplo, do reixo, etc. E despois, tamén, nos últimos anos, despois irá ligado aos proxectos que vou a comentar, pois inténtase involucrar a hostelería, que é un dos motores económicos do Concello, en que consuma produtos locais. O sea, hai por exemplo, unha empresa que se chama Ecolella, unha granxa, que non vou a comentar o caso pero podría comentarlo como dos tres que vou a falar, que en gran parte da hostelería o leite ecolóxico que eles producen e venden de forma directa está en casi todos os locales de hostelería. Tamén hai un dos casos que vou a comentar, un dos produtores que produce terneira vianesa ecolóxicos, vende o seu produto en varios restaurantes de Allariz. Entón, forma parte do que eu antes vos comentaba como economía circular e intentar pechar o ciclo dentro do propio Concello dos produtos, o sea, producir no Concello, comercializar no Concello e despois estaría a última pata, que é o que estamos traballando, sobre todo desde o último ano, que é compostar os residuos, os restos de comida da hostelería e de pequenas empresas que hai por Allariz. Entón, é un proxecto e despois de ese compost, volvelo a aportar ás comunidades de montes, a produtores locais. Entón, é como se fora unha pequena planta de compostaxe, que a evolución normal sería que fora hacia aí, que pecha o ciclo das producións locais que se consumen en Allariz. Allariz é un dos concellos máis turísticos da provincia de Ourense. Este ano incrementouse un 20%, segundo os datos da Oficina de Turismo, a cantidad de xente que nos visita. Entón, se a xente que nos visita ten a oportunidade de consumir produtos locais e iso se lle ofrece e son os produtos de calidad, entendemos que vai a funcionar ben esa cuestión. Para facer o compostaxe estamos utilizando restos de poda e tamén utilizamos a astilla dunha empresa que se chama Allarluz, que é un recurso humano forestal de respecto das empresas. E este ano xa por primeira vez unha parella que ten horta xa levou compost producido aí para fertilizar os seus terreos e ahora nos seguintes anos a idea é que a comunidade de montes de Tenamá ou Coedo ou alguna outra máis poda xa levar abono producido na mini planta de compostaxe que temos no Polido. Isto tamén entronca un pouco co que comentará Iria por a tarde de fomento de compostaxe como recurso forestal. Ben, agora a segunda parte que vos comentaba. Vou a falar de tres proxectos que se desenvolven,
están vivos, activos nos últimos anos e que me son próximos, porque colaboro con parte deles e tamén consumo parte dos produtos que producen, e eu entendo que eses proxectos teñen, se non o 100%, o 90% das claves da multifuncionalidade que comentaba antes Damián e dun modelo de aldeas e desenvolvemento rural perdurable e sostible. O primeiro proxecto que quería comentar é un proxecto recente, proxecto de Ian e Raquel, unha familia que se instalou na parroquia de Meire, comprou unha casa, están acabando de reformarla para vivir ali, pero xa teñen a explotación de vacas cachenas en marcha. Están empezando a vender en venta directa e a maiores da venta de terneiros cachenes, tamén teñen colmeas de mel e venden mel tamén. Varios destes proxectos, ou casi todos, teñen diferentes producións e combinan unhas e outras en función de época do ano. Para poder instalarse, dende a área de medio ambiente, tamén se falou cos veciños e tamén se tratou de que todo o mundo colaborara para cedendo fincas e era unha parroquia onde xa non había vacas e a xente maior, e a maior parte da xente que vive ali, pois hai dous factores importantes. Unha é unha familia nova con nenos que instalouse ali e outra volveron as vacas, o cal as persoas cederon gustosamente o seu terreno e gustalle ver as vacas e gustalle que o terreno en torno á aldea este limpo e iso tamén ten que ver moito con que é menos perigo de que haxa incendio. De feito, Allariz é dos concellos de Ourense que menos incendios hai e en parte é debido a que moita parte do seu territorio ou hai vacas, ou hai cabras, ou hai algunha ovella e tamén se está pendente cando hai algún incendio para intentar sofocalo rapidamente. Pero hai unha gran parte do terreno donde hai un uso agrario. Por exemplo, hai unha explotación de vacas de leite que manexa moita cantidad de terreo e que mantén limpos moita cantidad de terreno para evitar tamén os incendios, que é algo a ter en conta nunha das provincias en que cada ano arde constantemente. Outro proxecto moi interesante de horta ecolóxica, pero manexa prados, horta, monte, teñen ovos, polos, mel e traballan con tracción animal. Pode parecer que é volver ao pasado, pero non, é presente e futuro. O cabalo tamén ten unha función importante porque come no monte e despois, hai un aforro económico por unha parte da compra dun tractor e por outra parte do gasóleo que se utilizaría. Eles venden en colexios, a súa produción, venden no mercado da reserva, venden de forma directa e recentemente tamén se fixeron ali uns cursos de tracción animal e, outro caso parecido ao anterior, que se instalaron nunha aldea do Pazo onde non vivía nadie. Compraron unha casa, instalaronse ali, había gran parte do terreno que pertenecía á iglesia, ao cura, pero douse o caso de que era un cura bastante enrollado e cedeulle gran parte das fincas que tiña a iglesia. Entón, xa levan desde 2012 vivindo deso exclusivamente e é un proxecto que vai a máis, dinámico e que este ano puseron un ganadeiro tamén, cambiaron antes, producían para o teu consumo, tiñen unha vaca para facer esterco e para producir para as hortas, agora teñen que comprar máis esterco porque se aumentaron a superficie, entón, é un proxecto que encaixa moi ben dentro do desenvolvemento rural que se promove desde a área de medio ambiente e desde a reserva de biosfera en Allariz. E para finalizar, outro proxecto na mesma dinámica dos anteriores, unha familia nova, el xa era da aldea de Coedo, pero vivía en Ourense,
O comunal de Coedo ardeu no 2012-2013 un incendio moi grande, había plantación de piñeiros e, bueno, a raíz deso, pois, Lois e máis outro veciño xoven, que tamén ten unha empresa forestal ali da parroquia, pois fixeronse cargo do comunal, transformaron parte a prados, e hai parte que ten monte baixo, e a día de hoxe pois hai 30 vacas leonesas en produción ecolóxica. E como comentaba antes, pois unha parte véndese a través de Biocoop, pero hai unha parte importante que se vende en venta directa. E a maiores este proxecto pois colabora co un dos proxectos máis conocidos e que máis se ten divulgado nos últimos anos, que é o Monte Comunal de Penamá, onde se fixeron estudios de Mabegondo, de diferentes praderías, e onde hai un dos rebaños máis grandes de linear na provincia de Ourense, colabora con eles no cebado dos bois. Penamá, pois, é unha parte dos bois que reserva para unha festa tradicional que é en Allariz, que é a festa do boi. Corre polas calles, porque non se sacrifica, senón que despois volve ao monte, e máis para diante, algún dos animales, pois, entra en cebo na explotación do rego de Coedo e comercialízase no mercado da Reserva da Biosfera e tamén nas jornadas de degustación de carne de boi de Allariz, que están todos convidados, empezan o próximo fin de semana e son 3 semanas, onde se pode probar todas as preparacións, todas as especies e pezas dos animais que hai, tanto en tapas como en menús, e hai uns 22 restaurantes de Allariz que participan nestas jornadas de degustación que duran 3 semanas. Empezan o último fin de semana de setembro e acaban despois da Ponte do Pilar. Entón, bueno, desde que hai as vacas vianesas no rego no Monte Comunal de Coedo non volveu a haber ningún incendio, vale? E os incendios que a veces veñen de Vilar de Santos ou de outra zona paran aí e son moito máis fáciles de controlar un incendio onde hai prados e onde hai monte baixo comido polas vacas ou comido polas cabras ou polos cabalos, que é onde está todo abandonado. Entón, pois, pouco a pouco e con esforzo, parte do Concello de Allariz e dos outros concellos limítrofes e parte da Reserva da Biosfera está máis habitada por xente xoven, o colexio da vila, o instituto e a gardería teñen moitos máis nenos e iso dá lugar a que o sistema agroforestal teña un manexo máis axeitado. A parte estas persoas que desenvolven estes proxectos teñen bastante respeto sobre a fauna que hai, tendo en conta que en la Reserva da Biosfera hai lobos, por exemplo, hai sabarís, hai animales que a veces causan daño a ganado, pero bueno, de momento parece que se pode convivir persoas e animales e se pode convivir nun lugar bo como é a Reserva da Biosfera e se poden desenvolver actividades económicas tamén dunha maneira positiva. Bueno, pola miña parte nada máis, espero que vos gustase a presentación e moitas gracias por a atención.